Tania Varela está considerada unha testemunha clave no xuizo polo asasinato da súa parella, o abogado Alfonso Díaz. A narcoabogada cambadesa viaxaba no mesmo coche que a vítima no momento no que recibiu os disparos por parte de dous asasinos a soldo en decembro do 2008 na entrada do garaxe da súa casa. A letrada compareceu hoxe na Audiencia de Madrid de forma presencial en calidade de testemuña na vista contra Miguel Ángel Durán, considerado un dos executores do crime. Na súa declaración, Varela asegurou que no momento dos disparos ela se agachou para coller unhas chaves e que cando se incorporou viu a silueta de dous homes nun paso de peóns. No momento do asasinato, Varela asegurou que semellaban colombianos, un extremo do que hoxe se retractou. A narcoabogada explicou que a súa parella levaba asuntos delicados e que tiña moitas frontes abertas. Indicou tamén que o letrado podía sospeitar das ameazas de David Pérez Lago, igual que doutras persoas. Sobre o fillastro de Laureano Oubiña, en prisión na actualidade, recoñeceu que había asuntos que o enfrontaban coa súa parella, aínda que ela se mantiña á marxe. Sobre a súa fuxida da Xustiza, Tania Varela asegurou que o fixo porque a súa parella lle dixo que escapase se a él lle pasaba algo. Apuntou que o falecemento da súa parella e o medo que tiña a levou a unha situación horrorosa. A cambadesa foi detida polos Mossos de Escuadra en Vilanova e la Geltrud hai case un mes, despois de case 6 anos en paradoiro descoñecido. Hoxe tamén trascendeu que entre os seus plans estaba finxir a súa propia morte e crearse unha nova identidade. Tras ser arrestada na súa vivenda de Sitges, atopáronse dúcias de notas manuscritas nas que a muller plasmou diversas ideas para deixar de ser fuxitiva. Outra das opcións que barallaba era pedir un indulto.